vamos a tratar de poñer un pouco de orden en todo este dislate que estamos vivindo últimamente. Menos mal que xa se acabaron as inauguracións e as promesas electorales. Xa a lei proíbe que se faga máis o indio, o personal. Entonces xa vamos a entrar nun debate un pouco máis sereno e tranquilo. En calquer caso, ante a batería do último día, evidentemente nós tamén queremos posicionarnos, non? E vamos a empezar polo plan xeral. Anuncio estrella do alcalde que vai a expropiar os terreos para a ampliación da Alameda. Bueno, o primeiro que quero dicir, non ten diñeiro para iso. Por lo tanto, sin fondos vai a ser moi complicado que expropie esos terreos. Ademais dasa casualidade de que esos veciños propietarios desos terreos son os mesmos veciños que teñen o pexón no Supremo. No momento que se intente esa expropiación, pois eu entendo que o único que vai conseguir o alcalde é outro pleito. Por lo tanto, que creo eu? Primeiro, que o alcalde minte cando di que ten fondos para iso porque non os ten, realmente. Segundo, que o primeiro que hai que facer co pexón, antes que nada, antes que falar de desarrollar nada, que non vai a desarrollar nada, por suposto, mentras non se aclare o panorama xurídico, el sabe perfectamente, o que pasa é que minte de todos os días e durante todas as horas. Debe ser cousa do partido, porque minten en todos lados. Non ten fondos e o primeiro que ten que facer é solucionar o conflito xurídico. Iso é o primeiro que debería facer un alcalde responsable, solucionar o conflito xurídico cos propietarios desos terrenos antes de decir que vai a facer nada, porque non vai a facer absolutamente nada. Simplemente o que vai a engañar unha vez máis aos ciudadanos da Estrada. En segundo lugar, hai a polémica de si esa gran área verde central ou áreas verdes, outras áreas verdes que diseminadas polo casco urbano para dar servicio a todos os veciños. Bueno, nós aí non temos polémica ninguna, porque nós diseñamos esas áreas verdes periféricas, nós diseñamos a ruta verde famosa. Por lo tanto, nós aí non temos nada que decir. É evidente que eso estaba no plan que nós fixemos. É dicir, que non temos nada que entrar a debatir ao respecto de se hai que facer unha gran zona verde ou máis zonas verdes pequenas periféricas, que é o que xa nos contemplábamos no seu día. En calquer caso, e con respecto ao plan xeral, como xa dixen antes, nós consideramos razonablemente, e falo para os veciños que son razonables, son personas razonables e que van a entender o que eu vou a decir, é que non é a prioridade. Cando estamos nun momento difícil, e creo que neso coincidiremos todos, en que este é un momento difícil para todo o país, decir que a prioridade son zonas verdes, sinceramente, eu non estou de acordo, e teño que dicirlle aos ciudadanos. Se queremos desarrollar o plan, que non podemos, por certo, pero se quixéramos desarrollar o plan, cando poidamos desarrollarlo, cando solucionemos o conflito xurídico que temos co plan, eu empezaría en este momento por solo industrial de titularidade pública, porque temos que pensar no desarrollo económico do concello e despois vendrá a diversión. Estos, diversión, primeiro a diversión e despois o traballo. Temos que dicir claramente que nós optamos por a prioridade absoluta de crear na Estrada solo público. E se o plan está aprobado e en vigor, como dice o alcalde, pois o que ten que facer é dedicar os fondos que teña a comprar terreos para facer solo público en Toedo, que é onde neste momento podemos actuar sin ningún problema, posto que está incluído ese solo como solo público industrial ou solo urbano industrial no plan xeral. En este momento, o Concello da Estrada non ten ni un solo metro cuadrado de solo industrial para ofrecer a nadie. E é difícil facer unha política industrial se non temos un instrumento básico
que precisamos para facer esa política industrial, atraer empresas e atraer empleo para a estrada. Por lo tanto, non vamos a entrar no debate de si ten que ser este ou si ten que ser outro. Si non, nós non queremos entrar e dicirlle aos ciudadanos claramente: o alcalde se está engañando cando dice que ten diñeiro e que vai a expropiar eso, cando nin ten o diñeiro, nin ten intención de expropialo, porque sabe perfectamente que non vai a ningún lado, hasta que solucione o conflito xurídico. Nós, cando teñamos a responsabilidade de gobernar, o primeiro que faremos é tratar de solucionar o embrollo xurídico no que está metido o plan. E a partir de aí, plantearemos as prioridades. E as prioridades neste momento, a hora de desarrollar o plan, baixo a nosa punto de vista, están na creación de suelo industrial público no polígono industrial de Toedo para generar posibilidades de ofertar solo público a empresas que veñen a establecerse a estrada. Eso consideramos que é o razonable, é o que queren os ciudadanos e é o que está pedindo todo o mundo. Por lo tanto, non vamos a entrar en máis debate que en ese. Nós xa temos a proposta de priorización de desarrollo urbanístico da estrada, que empezará, sin lugar a ninguna duda, polo solo industrial. En segundo lugar, claro, ven aquí a conselleira de Traballo e, bueno, de todo. Temos de todo. Guardería, posto de traballo, o obradoiro de emprego. Por certo, que Lalín xa confirmou que ten obradoiro de emprego. Eso está decidido xa. Xa está decidido que Lalín vai ter obradoiro de emprego. A estrada está sin decidir. Eso non o di o alcalde, eso está sin decidir. En segundo lugar, falan dos fondos FEDER para unha nova guardería. Non hai asignación de fondos FEDER todavía. Simplemente o que fixo a Consellería ou a Xunta de Galicia foi fraccionar os fondos FEDER por I+D, benestar social, é dicir, unha serie de apartados nos que se van a utilizar esos fondos FEDER. Pero non se dixo hasta día de hoxe que vaya a haber diñeiro para guarderías ou para outras cousas. Simplemente o que estamos ante outra promesa electoral vacía. Non hai tampouco financiación por parte do Concello para acometer todas esas obras que dice. É dicir, que non hai, nin nos presupostos, nin en ningún outro lado. Xa sabemos que vai dicir que é remanente, que aforrou moitísimo e que vai coller os remanentes. Bueno, para empezar ten que liquidar o presuposto pasado para utilizar os remanentes. É dicir, que antes das eleccións é absolutamente imposible. Todo estos son, digo, promesas, e promesas, e como decía outro día, repromesas electorales de cousas que non se fixeron, que estamos de acordo en que son absolutamente necesarias, pero que se podían haber feito e non se fixeron. E non porque non houbera presupostos na Xunta de Galicia, porque sí, en outros concellos sí se fixeron. En outros concellos se fixeron durante estes 4 anos, centros de saúde, guarderías, se fixeron. Na estrada non. Entón, tendríamos que, ahora que estamos en Semana Santa, sería un acto de fe tremendo que os estradenses volveran ya a creer a este señor que vai a facer o que non se fixo. Por outro lado, en toda esta impresionante descarga de mentiras e de ofertas que está facendo o alcalde para os próximos 4 anos, botamos de menos que non haya ni unha sola referencia ao medio rural estradense. Ni unha sola referencia. Todas as propostas que está facendo o alcalde son propostas que afectan ao casco urbano. Non fixo ni unha sola referencia ao medio rural. E temos que ser conscientes, e somos nós, el non parece, como demostrou nestes 4 anos nos que non fixo absolutamente nada no medio rural, de que tampouco ten pensado facelo nos próximos 4. E ten que ter en conta el que máis do 60% da población da estrada todavía vive no medio rural e precisa servicios como o casco urbano. E tamén aí hai que levar a cultura, hai que levar o deporte e hai que levar as infraestructuras. E hai que manter as infraestructuras que temos, que están absolutamente abandonadas nestes 4 anos e en estado lamentable en moitos casos, porque é evidente que non se fixo inversión ninguna nova e que o mantenimiento foi moi deficiente nestes 4 anos. E vemos que
con esta avalancha de propostas, sigue sin facer ningunha proposta de actuación no medio rural. Ninguna. Que si guardería, que si non sei que si urbanización, que si Alameda, que si non sei que. Medio rural non existe para este alcalde. Bueno, pois nós, cando estemos no goberno, volveremos a colocar o medio rural como fixemos cando estuvemos, ca prioridade que ten que ter, nin máis nin menos, o do 60% da población que vive no medio rural e que necesita melloras de todo tipo en infraestructuras e tamén en dotación, como dicía, cultural e deportiva. Porque os veciños do rural teñen o mismo dereito que os da zona urbana, pois a ter todos os servicios e todos os medios como poidan ter no casco urbano. Por lo tanto, unha vez máis, e xa entramos, xa salimos desta, digamos, parafernalia montada polo alcalde de anuncios preelectorales que non se cumplen nunca e que el sigue insistindo en facerlle creer aos ciudadanos que si se cumplen. Bueno, estos son simplemente barullo propagandístico, por certo, utilizando o diñeiro de todos nós, en beneficio seu e do seu partido, e pensamos que os estradenses teñen que tomar nota de todas estas cousas que se están dicindo últimamente. E tamén teñen que tomar nota de que temos un goberno que utiliza o diñeiro de todos para manterse no poder, única e exclusivamente, para manterse no poder porque non están resolvendo os problemas reales dos ciudadanos. É dicir que en este momento, coa que está caendo, non haya nin o máis mínima sensibilidade social, que non haya ningún plan social de emprego do Concello, da Xunta, da Diputación, pero do Concello nada, que non haya ningún plan industrial para tratar de atraer empresas aquí e que estemos absolutamente preocupados polas zonas verdes. Moi ben, as zonas verdes están moi ben, pero temos zonas verdes salvaxes aquí na estrada a montóns e o que temos que darlle é traballo a xente antes que ningunha outra cousa. E, polo tanto, nós propoñemos que, si quixera e pudera a empezar a desarrollar o plan xeral, que empece polo solo urbano, industrial, público, que sería instrumento para nós básico para iniciar un desarrollo no noso Concello e que se deixe xa de tirolinas e de historias.